Oxe asistimos a derradeira xornada que o Cemi de Carballedo organizou sobre videoconferencia, algo que oxe sinxelo e inda que axa que ter unhas nocións básicas. Foi ao lopo ano 1964 cando se presentou o primeiro prototipo de videoteléfono que podía transmitir vídeo. Iso sí, o seu uso non era para calquera, xa que custaba máis de mil dólares o minuto de transmisión. Xa nos anos 70 os proveedores de redes telefónicas comezaron a transición cara a métodos de transmisión digital e así pouco a pouco foi evolucionando ata os días de hoxe, onde a compresión dos datos fixo que os custes se abaratara moito e que este alcance de calquera persoa. Chegados a este punto, estes cursos son imprescindibles para aqueles que queiran comunicarse así e que non dominen os aspectos técnicos. Os básicos quedaron claros nestas jornadas celebradas en Carballedo, que traerán beneficios a todas aquelas persoas que participaron. Estuvemos eh, aprendendo un pouco como comunicarnos en tempo real a través de, de internet, cun programa que é o Skype, e que viran as vantaxas que pode tir eh, falar, eh, verse, bueno, con voz e con vídeo, entre varias persoas, pois máis que nada se están non, Xa, o mellor eh, están gastando en teléfono, que ao final do mes pagan unha factura, e co, co Skype, tendo as dúas persoas conexión a internet, o único que pagan é a conexión a internet. Despois poden estar falando unha hora ou o tempo que sea que non van a pagar máis. As xornadas que tiveron lugar o lunes e hoxe mércores remataron cunha boa valoración, tanto por parte da que ensina como a pola dos que recibiron as clases. Os alumnos están animados a aprender todo o que sea, aprender cousas de novo, e verlle utilidades, o mellor algúns non lle, algúnas cousas non as van a utilizar, pero outras sí que, lle... sí que as van a utilizar. Unha das razóns para facelo máis a miúdo ten moito que ver con esta época de crise na que estamos, xa que esta é unha das maneiras máis baratas de comunicarse coas persoas que non temos o noso carón. O que pretendo enseñar xa as utilidades, sobre todo ahora, eh, o de aforrar, o de aforrar que nos tempos que estamos, todo o que sea aforrar, ben. Dende logo que sí, polo que as jornadas celebradas foron con este motivo aínda máis proveitosas para os asistentes.